O último acordo que vai destinado a seguir avanzando na prevención e loita contra a violencia machista. Somos un referente neste eido en moitos aspectos. Fomos a primeira comunidade autónoma en ter unha lei específica nesta materia. Tamén somos pioneiros e agora mesmo a única comunidade autónoma que mantén, sobre todo dende hai moitos anos, a axuda a todas as vítimas de violencia machista que denuncian e se separan do seu agresor. Tamén ofrecemos atención psicolóxica gratuita, hai unha extensa rede de casas de acollida e seguimos aumentando prazas e reforzamos, recientemente había un acordo con o Xunta de Galicia, recordarán, reforzamos a rede dos chamados CIM, os Centros de Información á Muller. E como queremos seguir traballando, as novos perigos respecto á violencia machista tamén chegan ás redes e a todo o que ten que ver con novas tecnoloxías e con internet. Hai unha nova cara de violencia machista, a violencia digital, contra a que hai que seguir loitando. Hoxe aprobamos o proxecto de lei de medidas integrais contra o acoso e a violencia digital en Galicia. Vai ser a primeira lei de toda España neste eido.